Yo igual, a ver, esto está... Miguel, tienes que darle algo. Sí. Vamos a dar comienzo a esta sesión plenaria que se corresponde co 3 de marzo de 2014 que ten a seguinte orde do día. O primeiro punto é unha proposta de ditame para a adxudicación das bancadas 15 e 16 de venda de peixes e mariscos no mercado municipal de Bastos. A proposta da alcaldía di o seguinte: atópanse vacantes as bancadas número 15 e 16 de venda de peixes e mariscos do mercado municipal de Bastos. Estimo conveniente iniciar o procedimento para a adxudicación da concesión administrativa para o seu uso e aproveitamento, de conformidade co establecido no vixente regulamento do mercado municipal do Concello do Nove, publicado no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra o 21 de maio de 2015. Polo tanto, propoño ao Pleno Municipal o seguinte: aprobar o prego de condicións para proceder á adxudicación por procedimento aberto da concesión dos postos número 15 e 16 de venda de peixes e mariscos do mercado municipal de Bastos, sendo o prezo o único criterio de adxudicación e por razóns de axilidade do procedimento delegar na Xunta de Goberno local a competencia para a adxudicación do contrato. Publicar a convocatoria da licitación no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra e no perfil do contratante desta corporación na fórmula regulamentaria. Esta proposta foi determinada na Comisión Informativa Xeral en sesión do 3 de marzo de 2014, cos votos a favor dos membros do PP e Grupo Mixto, señor Outeiro, dúas abstencións dos membros dos grupos municipais PSDG-PSOE e ningún voto en contra. Buenas tardes. Traemos a este pleno el pliego de condiciones para la adjudicación de dos bancadas destinadas a la venta de pescado y marisco en la Plaza de Abastos Municipal, que quedaron vacantes. Entonces, pues, debido a la demanda que tenemos, vamos a sacarlas a subasta. Hay que puntualizar que una misma persona física o jurídica puede presentar oferta para las dos bancadas, pero siempre de manera individual. ¿Y nada más? Sí, es una modificación con respecto a lo que traía. Es una aclaración, porque sí, no lo refleja muy bien el pliego. Entonces es una aclaración de que una misma persona puede acceder a las dos, pero de forma individual. Tiene que hacer puja individualmente por cada una de ellas. Vale. ¿Alguna cuestión, alguna intervención? No, pues pasamos a votación. ¿A favor?
Vale. Pasamos, por tanto, ao punto seguinte, que a proposta de ditamen sobre a solicitude dona María Teresa Frescocero, que pide a excepcionalidade para a supresión do chafrán no cruzamento da rúa Ovento con un vial transversal. A solicitude da señora Frescocero foi ditaminada pola Comisión Informativa Xeral en sesión celebrada o 3 de marzo de 2014 favorablemente por 4 votos a favor dos membros do Grupo Municipal do Partido Popular, 3 abstencións dos membros dos grupos municipais PSDG da PSOE e do Grupo Mixto o señor Outeiro e ningún voto en contra. Ben, pois, como explicábamos na comisión informativa do pasado luns, esta excepcionalidade está contemplada na ordenanza 1 de suelo urbano para aqueles lugares pois angostos, como é o caso tal como viron no informe da oficina técnica. Estamos a falar dun calexón, non se pode denominar de outro xeito, de unha media de un 30 de ancho, co cal pode imposible que por este lugar incluso poidan acceder vehículos, e a consolidación das vivendas no interior dese calexón tamén é importante, por eso parece, e aparte que non remata en ningures, o sea, non vai de camiño a ningún lado, sino que é un fondo de saco. Por iso parece xustificada a excepcionalidade solicitada para este chaflán, que lle obligaría a facer, son 3 metros o que indica a norma. Cabe dicir tamén que no plan xeral que se está a redactar nestes momentos, a proposta do redactor era, en principio, optar por outra saída para esa zona, e era anchear ese callexón hasta os 6 metros e logo incluso darlle salida a ese fondo de saco hacia unha zona verde, dándolle outra configuración ao lugar. Pero, bueno, falado con el o tema, vendo a dificultade que entrañaba poder executar materialmente esa proposta que el plasma no plan, entendemos que era viable e razonable poder acceder a petición desta veciña, e así o propomos para poder aprobar. ¿Alguna pregunta? Señor Outeiro. Sí, para no me negar, estudiamos bastante detenidamente este caso. Nos parece un exemplo simbólico do que é o urbanismo no Grove, que sobre todo cos últimos alcaldes que tuvo este concello. Hai que decir que descoñecemos, xa que é un vial público, que accións fixo o concello sobre ese vial público. Bueno, se puxo aluneados, se puxo dotou de servizos, se puxo redes de sumidoiros, si como vial público que é, fixo siquera posesión del e dotando dos servizos e a conservación que debe, non? Por outra parte, as actuais normas conceden a esa zona que non dá ningures, como dixo o señor alcalde, pero creo que hai xente que está vivindo aí nese rueiro, concede baixo máis un, 2 plantas, por lo tanto, poden seguir pedindo licencias os seguintes propietarios, e agora mesmo debe haber 5 ou 6 casas aí nese rueiro, pois podese duplicar perfectamente a capacidade edificatoria como de habitantes. Que pasará se algún día hai algunha emerxencia aí dentro, ou xa
o tránsito normal das persoas que viven aí dentro, entrando e saindo por un vial deste concello, vial público, de 1,27 m, pois, a todas luces, penoso, penoso. Xa digo, así como se pide esta licencia, os seguintes propietarios siguen pedindo licencias e se evita ese rueiro e algún día hai unha desgracia e non pode entrar unha ambulancia, non pode entrar un camión de bombeiros, non pode entrar nada, e ao mellor ni sequera poden sair os que estén dentro, porque se hai un derrube ou calquera cousa, nin poden sair. Pois a verdade que non me parece de recibo. Se o redactor con bo criterio pois decide ampliar ese vial, penso que é unha decisión correcta. Sin embargo, hai que dicir tamén que para chegar a ese sitio hai que pasar 3 ou 4 colos de botella, donde a anchura non pasa de 2 metros, 2 metros 30, 2 metros 50 como moito. Por lo tanto, pareceme super excesivo que se pida un vial de 6 metros para ir. Super excesivo. Agora tamén, dáselle edificabilidade ao que hai dentro. Entón, como se casan as dúas cousas por un vial dun 27? En que cabeza humana cabe que ese rueiro dé actualmente servizo a 5 ou 6 casas e poida dar servizo a 10 ou 12 no futuro? En que cabeza cabe? Eu supoño que as persoas propietarias deste terreno, pois home, se non teñen outro sitio, pois tamén teñen dereito a pedir licencia e intentar edificar aí. O que pasa que sería cuestión do Concello intentar negociar con eles e facilitarlle pois un solar coas mesmas cualidades edificatorias para poder, si, abrir aí unha rúa non de 6 metros, o mellor con 4 ou 5 metros ou 3 e pico chegaría, e sería un labor urbanístico por parte deste Concello, cousa que creo que eso o actual alcalde quedalle moi lonxe chegar a esa altura dese tipo de xestións urbanísticas, penso eu. Entón, desde o BNG, vendo que parece que isto vai ter aprobación, vámonos a abster, porque, por unha parte, defendemos que os propietarios pois teñan dereito a eses dereitos edificatorios, pero, por outra parte, acusamos a este Concello de non ter ni idea do que é urbanismo. E isto non é urbanismo. Decir que hai un vial público de un 27 donde hai 5 ou 6 casas e poden ter licencia directa outras 5 ou 6, eso non é urbanismo, nin aquí nin en ningún lado do mundo. Señor Ramírez. Ben, a ver, este caso a min pois suscítame unhas dúbidas razoables. Estou visitando a zona esta tarde para ver exactamente in situ como está a situación. A verdade é que a zona é moi estreita, pero tamén a verdade é que hai casas no interior dese caleixón e xente que vive aí. E a cuestión é que a través do urbanismo o que temos que conseguir é pois conseguir os mellores viales de acceso para as vivendas e uso dos nosos veciños. Entón, a supresión na excepcionalidade de suprimir este chaflán pois causa bastantes dúbidas. É ben certo que a propietaria que solicita pois ten o seu punto de lógica, porque ela afirma que non imposibilita a visibilidade nun cruce de posibles vehículos, porque por aí non vehículos, pois, lóxicamente non teñen cabida, pero sí que, digamos, que se está fechando a posibilidade a un futuro desenvolvemento mellor desa zona. Por lo tanto, as dúbidas penso que son razoables. E quería facer unha pregunta. Como afecta a suspensión de normas ou de licencias, perdón, do que se aprobou aquí en pleno, a
aprobamos unha suspensión pero era... esta zona non estaba afectada. Eran unhas zonas de... Xa, pero quería saber se esta zona estaba afectada. Vale. Bueno, pois en consecuencia disto, nos vámonos a estar na votación deste punto, porque as dúbidas pois son bastante razoables neste aspecto. Moi ben, gracias. ¿Alguna cuestión máis? No. Vale. Vamos a ver. É razonable o que dice o señor Lamelas en canto a que poida haber dúbidas, sí, porque a situación, ben o dice a palabra, é unha excepcionalidade. E como tal, podo decir que nos últimos 12 ou 14 anos aquí se dou esta circunstancia, creo que esta vai ser a terceira ocasión. O sea, fíxese hasta que punto é excepcional, non? Pero, bueno, cando a norma o marca é por algo. E as normas que temos, a pesar do que sexa, pois son urbanísticas, precisamente. Os digo polo señor Outeiro, que parece que entende bastante máis de urbanismo que todos os demais, e o felicito, pero é que non comparto prácticamente nada do que dixo, e sobre todo non comparto, digamos, esa conclusión, decir que se vai a estar despois do relatorio que fai dicindo que todo isto é un fiasco, un desastre. Por sexa consecuente, e vote en contra, porque o seu argumentario ten que concluir votando en contra. Pero, como dice ao mesmo tempo que entende as persoas que viven ali e ademais, pois que se abstén. Pois os demais, os que nos toca tomar as decisións, pois lóxicamente tamén entendemos o problemático e a singularidade daquele problema. Porque ali ben o dixo vostede, hai ali 2 ou 3 casas, non son nin 5 nin 6, son 2 ou 3, e o trayecto, ademais, ese para atendelas en caso dunha emerxencia, como decía vostede, de ambulancias e bombeiros, pois, bueno, afortunadamente hoxe hai solucións para elo, non? Porque para combatir un incendio ali, por exemplo, non fai falta que o camión chegue á porta ni se meta na habitación, non? Hai situacións para atendelo, non só desde a esquina onde é o cruce, sino incluso desde 3 a 400 e 500 metros máis atrás, afortunadamente. O sea que non veña a alarmar nin cousas parecidas, pero en todo caso sexa coherente e consecuente. Vostede o que quere é non apoiar o tema como un discurso ademais apocalíptico que non ten pés nin cabeza, pero ao mesmo tempo quedar ben cos veciños, non? Porque o que ten medo é que a ver se se vai a enterar a veciña en cuestión ou os veciños dali enfrente, dali ao lado, e por eso se abstén, non? Pois hai que ser valente e ser consecuente co que se di. Si está todo tan desastrosamente mal, pero esa é unha situación, e non só ali, senón, como ben decía, para chegar ali, hai zonas que para pasar xa costa traballo, porque se vostede entra a esa zona desde a Calle do Sol, pois non hai moito máis cali. Non hai moito máis cali. E que facemos? Tiramos con todo canto hai? Non, verdad? E xo esperarei, porque xo verei, cando sean as alegacións ao plan xeral, a esta aprobación inicial que pretendemos facer, máis pronto que tarde, cal vai ser o seu criterio con respeto daquelas que piden que non se retranquen e demais. Hei de me acordar. E hei de recordar este momento, de acordo? A mí me parece moi ben que sexa, que teña esa amplitud de miras, pero, bueno, como ve, nesta zona é que non dá para deixar, porque se o relator prevé 6, e vostede dice que ao mellor con 5 xerra ou con 4, pero, bueno, a situación que lle provoca aquelas casas, aquela tira de casas, pois vai a ser a mesma con 6 que con 4, exactamente igual, ou con 5, exactamente a mesma. E o sabe, porque, bueno, xa temos compartido unhas cuantas xuntanzas por respeto do tema urbanístico, que a miña visión do tema é sempre amplitud a máxima posible en todos os casos, pero estamos a falar de que isto é unha excepcionalidade e así a prevé a norma urbanística. E de xeito, vostede, no tempo que leva na corporación, sabe de sobra que a primeira vez
que ven un asunto como este. E lle digo, nos últimos 14 anos, a terceira. O sea, que fíjese vostede. Pero, en todo caso, pegaríalle máis que votar en contra. Quer añadir alguna cousa? Sí, eu pregunteille que accións tomou o Concello sobre este vial público. Se fixo algún tipo de actuación, se ten alumiado público, se meteu saneamento, meteu servizos, fai algún mantemento, pasa o barrandeiro por aí, que tipo de servizos dan. Pois mira, non me podo contestar. Señor Callo, eu sei que lle aburre as miñas intervencións, pero... Creo que non... Errou o disparo. Errou o disparo, bueno, pois... Estaba queixando que me doi a man. Perdone, señor Oladio, non quería interrumpir. Ve como está máis atento ao que non debe, co que debe. Home, oeus en toda a sala. Non se preocupe que terá cumprida a resposta disso. De calquer xeito... Ah, non me vai responder agora? Non, porque non teño a información toda que me pide. Por lo tanto... Pero déame a que teña. Déame a que teña. É igual, mire. Non é igual, déame a que teña. Quero dicir, vostede estuvo estes días no Concello, nos distintos departamentos, vendo toda a argumentación necesaria e solicitando información a maiores sobre estes asuntos e sobre este concretamente, pudo haberlo preguntado que lle hubieran dado sin ningún tipo de problema. Vale? Venga, vamos a votar. Votos a favor, en contra, abstenciones. E pasamos ao punto número 3, que é unha moción do BNG para garantir a asistencia sanitaria aos galegos fora do Estado por máis de 90 días. A Comisión Informativa Xeral, en sesión celebrada o 3 de marzo de 2014, ditaminou favorablemente a proposta pola maioría de un voto a favor do membro do Grupo Mixto, señor Outeiro, e 6 abstencións dos membros dos grupos municipais PP e PSDG-PSOE. Señor Outeiro? Sí, xa non vou ler a exposición de motivos, só explicar que vai por culpa do Real Decreto Lei 16/2012 no que elimina o dereito á atención sanitaria universal, algo que atenta casi contra os dereitos humanos e o dereito á saúde que deben ter todas as persoas, e no que expulsa do sistema sanitario as persoas que permanezan no estranxeiro máis de 90 días. Isto faime recordar que puderon redondealo nos 80 días e así facer que fixeran como a Willy Fogg, que deran volta ao mundo en menos de 80 días para poder chegar a ter atención sanitaria. Entón o acordo sería o punto número 1, rexeitar a exclusión de atención sanitaria pública gratuita pola eliminación do dereito á asistencia sanitaria das persoas que permanezan máis de 90 días fora do Estado nunha non natural ou non residente no Estado español, adoptada polo Goberno do Estado no Real Decreto Lei 16/2012. 2. Instar a Xunta de Galiza a que demande do Goberno do Estado a derogación desta medida e traslade o seu rexeitamento. E 3. Instar a Xunta de Galiza a que, mentre non se proceda a derogar o Real Decreto Lei, asuma e garanta a atención sanitaria dos galegos e galegas que saian fora do Estado español por un período superior aos 90 días, conservando a tarxeta sanitaria en vigor. Nada máis. Boas tardes, moitas grazas. Non imos entrar en si elimina, si restringe, si limita. O que si manifestamos que estamos de acordo en que debe de estenderse a máis dos 90 días do que se está a dicir. E, polo tanto, imos votar a favor desta moción. Intervención máis? Pasamos á votación, entonces. Votos a favor? Pasamos ao punto número 4, que unha moción tamén do BNG contra a suba nas tributacións das persoas autónomas e pequenas empresas. A precedente moción
foi ditaminada pola Comisión Informativa Xeral en sesión do 3 de marzo de 2014 favorablemente, coa maioría de un voto a favor do membro do Grupo Mixto, señor Outeiro, e 6 abstencións dos membros dos grupos municipais PP, PSDG, PSOE. Señor Outeiro. Sí, tamén habida conta de que supoño que teñen todos a moción, pois fago un resumen da exposición de motivos, que estar en contra a súa na tributación das persoas autónomas e das PEMES. Nestes tempos que corren, pois parece que o Estado español quere facer caixa a conta dos que menos teñen, e dos que teñen que sufrir todos os efectos da crise, mentras que outros pois carrexen pa Suiza. Paso directamente ao acordo, que sería instar a Xunta de Galiza demandar do Goberno do Estado a un posicionamento contrario a esta suba nas cotizacións para persoas autónomas e pequenas empresas. 2. Demandar do Goberno do Estado aprobar as reformas legislativas necesarias de cara a prover unha reforma fiscal verdadeiramente progresiva que grave as grandes fortunas e grandes empresas, persiga a fraude fiscal e non incrementa as cargas sobre as persoas autónomas e pequenas empresas. E 3. Por en práctica políticas activas de emprego en Galiza como o mellor mecanismo para garantir a sustentabilidade da seguridade social, con especial incidencia nas políticas sobre a mocidade e as mulleres, os segmentos máis vulneráveis para a obtención de emprego. Nada máis. Sí, hola, boas noites a todos. Gostaria de empezar esta pequena intervención sobre este punto, facendo unha disculpa tanto por favor do Bloque Nacionalista Galego por o comentario que me fixo antes, como considerando que eu non estaba atento a a moción. Non era a miña intención faltarle a usted o respeto, sino que realmente era que me estaba queixando que me doe unha man e, bueno, pues saliu de un pequeno resuplido que espero que non o tome vostede desde un punto de vista ofensivo. Respecto ao tema da moción, efectivamente, vostede acaba de relatar as propostas de acordo, que son claras e rotundas, pero quizáis tamén habería que, a pesar de que vostede fixo un resumen moi breve de que é a exposición de motivos, o porqué, tratar de explicar o porqué o goberno efectivamente adoptou estas medidas de subir as cotizacións en seguridade social aos autónomos e as pequenas empresas, non? Evidentemente son medidas impopulares que a nadie lle gusta tomar e que evidentemente os empresarios e os autónomos pois molestan porque claro, evidentemente son máis cargas sociales, pero se adopta unha medida deste calibre é porque é unha motivación e unha justificación que é garantizar a sostenibilidade do sistema de seguridade social. Xa non só desde 2007 que se produce un quebranto moi importante porque hai un descenso do número de cotizantes debido, lógicamente, a aumentar o número de pagados e menos afiliados, menos cotizantes, e aumenta, por outro lado, por lado dos gastos, o volumen de perceptores de prestacións. E iso é unha realidade. Evidentemente, claro, cal é a solución para poñer coto a esta situación? De alguma maneira hai que acometer este problema, hai que tratar de resolverlo. Xa non só porque desde 2007 xa unha crisis e o sistema tuvo que tirar do que a súa hucha do sistema de seguridade social, sino que as previsións demográficas dos próximos 40 anos é que o sistema de seguridade social está difícil o seu sostenimento. Entonces, bueno, eu entendo que o goberno, se toma estas medidas que son evidentemente impopulares e que afectan a moitas persoas, non é por capricho, sino porque é unha motivación clara, que é manter os sistemas sociales e manter os sistemas de pensións. Cales son as mellores medidas ou máis efectivas? Home, eu penso que está empezando, o goberno acaba de anunciar que vai facer unha reforma fiscal para baixar os impuestos ás pequenas empresas e autónomos e sobre todo todas as actividades que teñan un alto valor engadido e todas as actividades que teñan relaciones con emprendemento,
que vai na línea un pouco da súa moción, nun dos puntos da súa moción. Pero claro, isto hai que tratar de resolverlo. Vostedes estuveron gobernando, bueno, gobernando non, pero cando estuveron apoiando os presupuestos en Madrid no goberno anterior, que lle votaban a favor, tamén poderon vostedes tratar de, non sei, de poñer alguna medida correctora, propoñer unha medida correctora para que o sistema de seguridade social non estuvera nunha situación na que está ahora, que para este ano 2014 parece ser que o déficit vai ser de 18.000 millóns. É dicir, claro, cales son as solucións a ese sistema? Ou a esa posible quiebra que se plantea? Claro, que falar, evidentemente, non ten cancelas, pero o tema son solucións reales. Solucións reales, non? Iso é o que está tratando de facer o goberno. Entonces, se lle parece, nós tiñemos previsto, queríamos propoñerlle unha moción, xa que a reforma fiscal o goberno acaba de anunciar que a vai a facer, que é un dos puntos que propón vostede na súa moción, o punto número 2, queríamos propoñer unha moción, un texto alternativo, digamos, para ver se podíamos votar conxuntamente. Se lle parece ben, yo propoño, e se non, pois ímonos a abster en esta moción. Se lle parece, eu o leo, e se vostede estima oportuno, pois o apoiaríamos. A moción, o proposta de acordo que lle planteamos sería o seguinte: solicitar ao Goberno do Estado, instar a Xunta de Galicia a solicitar ao Goberno do Estado a que realice unha profunda e definitiva reforma da seguridade social que garantice a súa viabilidade financiera futura sin menoscabar o nivel de vida dos cotizantes e garantice unhas prestacións cada vez maiores aos pensionistas. Eso é o que lle queríamos propoñer como un texto para acordar entre todos. Que sería o punto número 4? Sí, sería un punto alternativo aos anteriores. A todo? Sí. Eu deixo de engadir algún puntiño ou modificar algún puntiño. Pero entón, ten vostede fácil. É bastante máis ambicioso que vostede. Sí, pois mire, pois ten vostede bastante fácil. Dentro de 15 días entra o pleno. Propoñe eso e eu votarei a favor. Pois abstémonos entonces. Quería que, claro, se me merecido, pero bueno. Non, o compromiso é que o propoña a moción no seguinte pleno e eu voto a favor. Non me comprometo. Ten algo máis que engadir? Non, falta o señor Ronelas. Señor Ronelas. Sí, bueno, a anterior moción presentada polo BNG non tiña ninguna dúbida de que sería aprobada por unanimidade este pleno, porque a sensibilidade que temos os concelleiros, afortunadamente, é a que é, e non chega a niveis máis baixos, non? Pero neste caso, sí que quería tomar a palabra, porque no noso concello a situación que están vivindo moitos traballadores por conta propia é alarmante. Están nunha situación prácticamente insostible. Hai moitísimos pequenos negocios, comercios, hostelería no noso concello que están pasando unhas dificultades moi altas, e penso que esta corporación municipal debería ter unha sensibilidade para que os nosos veciños que están vivindo estas situacións tan complicadas. E aquí, polo tanto, nos vamos a apoiar o texto que presenta o BNG por varias cuestións que se plantexan no texto, sobre todo o punto 2, que é unha reforma fiscal verdadeiramente progresiva, que é unha antiga demanda que desde Esquerda Unida levamos loitando por ela pois xa décadas, e que nunca se afronta realmente no Estado español. Tamén solicita a loita contra a fraude fiscal, que os cartos, pois señores e señoras concelleiros e concelleiras, non desapareceron, están en mans de alguén. E os cartos non se persiguen, sempre se vai a polo traballador. Xa non se pode exprimir máis as rentas do salario, e agora vaise a polas rentas do traballador por conta propia e da pequena empresa.
Pero, sin embargo, os grandes beneficiados da crise, os que para a crise para eles foi un mes de agosto espectacular, porque as súas ganancias están sendo incrementadas, e van en capitais, non pagan os impostos que teñen que pagar, e os demais estamos pagando as consecuencias. E a min alármame algunhas cuestións que se plantexaron aquí por parte do Concello de Facenda do Concello de Ourobo, que fala de que estas medidas son necesarias para a sostenibilidade do sistema de seguridade social. Home, eu penso que a mellor medida para soster a seguridade social é crear emprego. Se creamos emprego, hai cotizacións, e con esas cotizacións van se enchendo as arcas da seguridade social. Esta medida non crea emprego, esta medida o que vai a facer é crear máis desemprego, porque vai a fomentar que moitas persoas que agora mesmo teñen un pequeno negocio pois teñan que fechar por non poder facer fronte aos pagos que teñen que realizar. O tema das previsións demográficas para o mantemento da seguridade social, do sistema de pensións, etc., levamos décadas escoitando. Se facemos caso de todos os informes que dicían que o sistema da seguridade social era inviable, no 90 e pico xa estaba quebrado, no 2002 xa estaba quebrado, no 2005 xa estaba quebrado, no 2007 xa estaba quebrado, no 2011 xa estaba quebrado. Hai informes interesados, por suposto, de sobra, que en todos estos anos dicían que iba a quebrar o sistema de seguridade social e que, polo tanto, había que facer unha reforma, lóxicamente, baixo os intereses do sistema financiero e da banca, plans de pensións privados, etc. Polo tanto, penso que o grupo de goberno debería, nunha moción que presento o BNG, estou facendo aquí unha defensa tal, pero é que me parece que deberían apoiala, porque a situación que están vivendo moitos vecinos do noso concello é bastante precaria, e non ser solidarios con esta situación pois pareceme irresponsable por parte dos concelleiros do goberno municipal. Para rematar, a proposta que fai o señor concelleiro de Facenda de alternativa ao texto, eu difiro do concelleiro Outeiro. Eu nunca apoiaría ese texto, porque iso é palabras baleiras nas que todo cabe e que non van ao fondo da cuestión. Nada máis. Bueno, moitas gracias. Palabras baleiras podríase calificar perfectamente este estilo de mocións que vostedes traen continuamente, e que, bueno, mocións nas que se rexeita absolutamente todo, pero non se dan alternativas de ningún tipo, non? O sea, eso é prácticamente o contido, o 80%, viemos hoxe aquí, pois, bueno, coa intención de non entrar en moito debate e tratar de favorecer e apoiar. O vimos na anterior, cando había bastante argumentario para facelo en contra, bastante argumentario, porque moitas das cuestións e das apreciacións que aí se fan son sinxelamente mentira, pero bueno, e o facemos nesta tamén por favorecendo unha abstención co cal a moción vai a salir, e o argumentario para votar en contra tamén é amplio e extenso. Eso é buenismo puro e duro, pero non vai máis alá. Querer traducir isto en non ser solidarios coa situación que están a pasar moitos destes traballadores, pequenos emprendedores, é outra falacia máis, outro buenismo e punto, discurso puro e duro do habitual e nada máis, pero que non ten consecuencias prácticas ningunas. Consecuencias prácticas podía ter que todo isto que están rexeitando, xa digo, sin aportarse solucións ou alternativas, tuveron a oportunidade de facelo uns e outros, uns cando gobernaron aquí Galicia, que xa vimos, en fin, o maravilloso que foi aquel tempo, e outros tamén cando co-gobernaron en Madrid,
porque, bueno, fartáronse de aplaudir todo tipo de políticas expansivas sin límite que truxeron a situación que truxeron por 4 perras sin discutir absolutamente nada, apoyaron todo aquilo e agora veñen as consecuencias e veñen estas medidas que hai que necesariamente que tomar porque a ninguén lle gustan. A ninguén lle gustan cando se trata de recortar algún tipo de dereito ou, como neste caso, ter que facer alguna suba. Pero, en fin, a quebra do sistema, saben ustedes perfectamente a quen hai que imputar. Vamos a pasar a votación. Votos a favor? Vamos, señor Alcalde. Xa tuveron seu turno de palabra, non? Sí, pero temos dereito a outro. Sí, Temos dereito a réplica. Eu propoñente da moción ten dereito a fechar o turno de intervención. Voy a dar ao señor Outeiro, por favor. Eu por alusións quería... Bueno. Sí, señor. A ver. Señor Outeiro. Ben, o que parece que o señor alcalde non leu nin moción. Fala dela sin lela, porque sí que ofrece contramedidas. Volvo a dicir, no punto 2 fala dunha reforma fiscal verdadeiramente progresiva. Progresiva significa que canto máis é a renda da persoa física ou xurídica que ten que tributar, pois máis alto ten que ser o gravamen que se lle faga. E que grave as grandes fortunas e as grandes empresas. Sabrá vostede que calculan que sobre o 70% da fraude fiscal está no IBEX 35. Ou seja, que non fai falta ter un avispeiro de inspector da Hacienda buscando autónomos e buscando por aí pequeniños empresarios e tal. Non, simplemente o IBEX 35 está o 70% da fraude fiscal. Claro, como se vai investigar o fraude fiscal dos que despois lle dan emprego aos expresidentes, aos exministros, aos exdirectores xerais? Como? Claro. Despois, tamén, no punto 3, digo, porque claro, non leo a moción, pois se pide que se poña en práctica políticas activas de emprego en Galiza, sobre todo en mocidade e mulleres, que son os sectores máis castigados pola falta de emprego. E, se perseguimos o fraude fiscal e se alentamos que a xente pois teña un posto de traballo, pois a Seguridade Social entra en números positivos. Nada máis. Efectivamente, respondendo ao señor Callón, seguramente a Seguridade Social non vai quebrar por unha cousa bastante extraña, que é que o Partido Popular vai conseguir que a población deste Estado mingue. En vez de incrementarse, vai minguar, como está minguando, ademais. E sobre todo en Galiza. Entón, por esa regla de 3, seguramente os servicios serán menores, pero bueno, acarreará outros problemas. Nada máis, eu invítolles a que facer ese intercambio de que eu apoyaría a moción que presente vostede no próximo pleno, se vostedes, pois non creo que teñan impedimento en aprobar estes 3 puntiños nos que non se fai ningunha expropiación, ni ningunha cousa extraña, ni ningunha cousa que atente incluso contra o diario do Partido Popular. Quizá ve si o punto 2, o de perseguir a fraude e gravar as grandes empresas e tal, pois vai contra o diario do Partido Popular, pero eu penso que os concelleros vostedes no Grove pois podrían sumarse a esta moción. Nada máis. Un segundo, xa acaba de pasar. Venga, por favor. A ver, señor alcalde, primeiro, un pequeno comentario. A ver, aquí penso que non hai mala intención por parte de ningún concelleiro como para que vostede se arrogue ou se queira arrogar en determinados momentos a potestade de non conceder a palabra aos membros desta corporación municipal. Penso que non é... Claro que me está dando porque hai precedentes moi malos neste mandato. E penso que tomou nota deles. A
A cuestión que comentaba vostede da vacuidade das propostas que se traen neste pleno, porque vostede facía unha referencia en xeral ás propostas que traemos os grupos da oposición neste pleno, ou polo menos dous grupos, hai outros que non traen moitas propostas a este pleno. Pero, bueno, o señor Outeiro xa lle acaba de dicir, vostede non lê as propostas. Aquí sí que se traen propostas. E a cuestión é que no Grove non é baladí que o Partido Popular, os concelleiros do Partido Popular do Grove, a Alternativa Meca e o Partido Galeguista, que neste caso non está, non apoyen, baixo o meu punto de vista, esta moción, porque os veciños vanse que están en situacións, xa lle digo, precarias, fale vostede con moita xente que ten pequenos negocios no Grove, e darase conta da situación, busca como mínimo un mínimo de sensibilidade por parte dos representantes políticos. Este é un organismo que é representación da vontade popular dos veciños do Grove. Os veciños do Grove definiron a configuración desta corporación municipal. E se os que representamos os veciños do Grove non atendemos a sensibilidade dos problemas que teñen os nosos veciños, señor alcalde, pois penso que lles estamos faltando, o seu respeto e a representación que nos temos deles, nada máis. Moi ben. Votos a favor? En contra? Non hai? Abstenciones? O resto? Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do BNG para demandar a titularidade pública e disposición universal do patrimonio artístico das antiguas caixas de forro galegas. A citada proposta foi dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa Xeral en sesión celebrada o 3 de marzo de 2014 pola maioría de un voto a favor do membro do Grupo Mixto, señor Outeiro, e 6 abstencións dos membros dos grupos municipais PP e PSDG-PSOE. Sí, tamén, o que pasa é que non sei se, como xa vexo que non lea as mocións que eu presento, xa non sei se lela toda ou tamén volver a facer o resumen, pero bueno, eu non quero... E agradecería moito que fixera o resumen. Pero bueno, eu creo que xa todo o mundo sabe que o espolio que ocorreu coas caixas de forro galegas e dentro deste patrimonio que acaba de ser sacado a subasta fai uns meses polo Estado español, por dentro dese patrimonio das caixas galegas, pois hai unha grande cantidade de obras de arte, un gran patrimonio artístico en máis de esta entidade, non? Entón, lería solo xa casi a última parte expositiva, que sería que a Xunta ten a obriga legal e moral de velar pola integridade deste patrimonio, que non se proceda ao espolio desta riqueza agora en máis de, bueno, antes en máis de Nova Galicia, sino que unha vez subastada esta entidade, pois que se intente reforzar, intentando facerse cargo dese patrimonio, de que todos os galegos que contribuíron a que as caixas tiveran ese patrimonio, pois poidan, teñan o dereito a disfrutar e a poder empregarse para o ensino e para, bueno, que é un patrimonio de todos os galegos, demandando que a Xunta tome medidas urxentes para que garanta que este patrimonio existente sexa de titularidade pública, exposto en museos públicos, e que sexa patrimonio de todos os galegos e galegas que fomos os que fixemos que as caixas chegaran a ter ese patrimonio. Entón, o acordo son 3 puntos. Entón, sería instar a Xunta de Galiza, primeiro, que sexa titularidade pública a totalidade do patrimonio artístico das antigas caixas de forro. 2. Manter a sede deste patrimonio en Galiza.
E 3, garantir a súa visitabilidade e acceso público. Nada máis. Moi ben. Moitas gracias. Pois, non me temo que neste tema non vamos a estar de acordo, e é que hai situacións que non se poden obviar, e por unha banda tamén parece que lles senta mal o que tentemos de favorecer a salida de algunhas das súas mocións, curiosamente, as dúas primeiras, unha delas votando a favor, cando, repito, tiñamos argumentario máis que sobrado en contra, nos dous casos, e na segunda, pois, ainda que fora coa abstención, permitimos que saíse adiante, e isto se valora incluso de xeito adverso, botándonos unha bronca. A verdade é que isto é o mundo ao revés, pola súa parte. Pero bueno, neste caso, que pode darse algo do que acabo de decir, non podemos obviar o traballo que leva feito a Xunta de Galicia, que o seu grupo, concretamente, o coñece. E iso tamén é o terrible, que coñecendo, pois, presenten este tipo de mocións, probablemente con outro tipo de intencións, non? Porque a Xunta de Galicia leva feito un traballo importante para garantir, como dice vostede, a protección deste valiosísimo patrimonio artístico e bibliográfico, co obxectivo exactamente do que dice vostede, é dicir, de coñecelo e de disfrutalo, verdad? E non son descoñecedores que se abriron no ano pasado 3 expedientes por parte da Xunta de Galicia para declarar todo este legado como un ben de interés cultural, e isto pode comprobar facilmente repasando agora os números 186, 87 e 88 de setembro e outubro pasado. Vostede sabe que a simple incoación de un expediente para declarar un ben como de interese cultural otorga ya este, polo solo feito de iniciar ese expediente, a máxima protección posible que temos ata agora contemplada na legislación que temos en vigor, verdad? O sea, que o inicio deses trámites, sin máis, supón para ese ben unha protección inmediata. Votou, ademais, o goberno galego por que esta declaración fose como coleccións, precisamente para garantir a súa integridade, a integridade deste legado artístico como conxunto, impedindo así iso que vostede falaba aí na moción que se alín, cando fala do seu desmembramento, creo que esa é a palabra que utilizaba, ou alguna parecida. Quere dicir que a Xunta de Galicia está a traballar neste asunto desde o principio para garantir eso, máxima protección e, como consecuencia, a difusión e o coñecemento deste patrimonio artístico. E para ello artellou e puxo en marcha pois todos os resortes legais posibles hasta que se teñen ao alcance, non? Non mencionou, curiosamente, porque falaba de museos públicos, que o fondo bibliográfico xa se acadou con esta con este banco xa un acordo polo cal durante os próximos 5 anos este fondo pasou a ser cedido á Xunta, e é un acordo renovable, está en réxime de comodato e está na actualidade precisamente na Cidade da Cultura, que ata agora que sepamos é pública, non? E isto é un camiño que non é moi difícil que ao largo do tempo, claro está, poida
levar a cabo a outra parte do patrimonio, ademais do bibliográfico, non? Por lo tanto, non pode ser que obvien sin máis un traballo que está facendo este goberno, que desde cando se detecta esta posible problemática bota a andar e, sobre todo, garantiza a súa protección e, en gran medida está, digamos, exposto, como é o caso da parte bibliográfica, que está exposto no Museo Público, como vostede decía, e a disposición de todos os galegos en xeral e moi especialmente dos investigadores. Máis nada. Ben, a verdade é que a historia xulgará o que fixo este presidente da Xunta no seu mandato. A historia xulgará e darase conta de que Galicia é a única nación do Estado que se queda sin entidades financeiras propias, cousa que non pasa no País Vasco, co seu sistema bancario propio, cousa que non pasa en Cataluña, e cousa que non pasa en España, co caso de Bankia, que sí que é sistémico para España, pero as caixas galegas, con máis do 50% do aforro dos galegos e cos operacións, pois eso non era sistémico. Segundo, ben de interese cultural, sí, aquí na Obrova hai un ben de interese cultural, privado ademais, que é a Torre de Escuredo. Estamos esperando que millón temporal destes e a caiga, porque eso é a protección que se lle falla a eso. Non, señor Pérez? Ten algunha protección? Sí, ten o BIC. É un ben de interese cultural. Pois xa me dirá vostede que garantías me dá. E dúas, sigue sen ler as mocións. En esta moción non aparece a palabra desmembramento en ningún lado. Será un símbolo parecido, Tena. Bueno, pero vostede dixo literalmente... Dixen ou parecida, non a recordaba. Vale, si, pois... deixese desa historia. Fai referencia precisamente a esa disgregación, a ese perigo de disgregación que hai dese patrimonio. Vale, pois... Certo. Vale, pois xa está. Certo, efectivamente. Moi ben, pero é certo. Hai perigo de disgregación dese patrimonio. Hai perigo de que se venda ese patrimonio e hai perigo de que o que compre pois o leve ao Polo Norte, se lle apetece. Ese é o perigo que hai. E xa lle digo, ben de interese cultural, no Grove témolo moi clariño. A Torre de Escuredo, aí está, podemos ir todos a mirala. É ben de interese cultural, ten a máxima protección. Está caindo a cacho se algún día se desplomará. Esperemos que non colla ninguén dentro e non haxa unha desgracia, e sea solo material. Por outra parte, que vostede cada vez que fala que vota un mitin. Empeza a falar de gobernos, de cogobernos, de non sei que, de tal. Vostede ciña esa moción, é unha moción, dígolle, si están de acordo ou non con estes puntos. Se non están de acordo, pois, por favor, fagan como o señor Carlos dixo antes e propoñan alternativas. Pois eu, en bo grado, aceptaría se as vexo razonables ou non. Moi ben, pois non se preocupe que vamos a votar e punto, non lle vou ofrecer máis alternativa, pero o que fai gracia é que vostede diga que eu voto un mitin. Dios mío, que vostede non se escoita, pero que empezou un mitin sobre o feito das caixas e demais, é dicir, o que dice vostede non se ciñeu o seu guión, que é seu, que non é meu, vale, venga. Con respecto a Torre de Escuredo, ben o dixo vostede, é dicir, o igual que este patrimonio é privado, non? Eso é un ben privado, non sei se está suxerindo que os tropeemos ou algo parecido, ou sea, obliga abertamente, non pasa nada. Eu digo, de adelanto xa que nesa operación non participaríamos. Votos a favor? En contra? Sí. 7, 8.
Ben, pasamos deste xeito ao punto número 6, que é unha proposta de dictamen sobre a moción do BNG para a protección das casas do barrio de Virxe das Mareas. A citada proposta foi dictaminada pola Comisión Informativa Xeral en sesión celebrada o 3 de marzo de 2014 por un voto a favor do membro do Grupo Mixto, señor Inteiro, e con 6 abstencións dos membros dos grupos municipais PP e PSDG PSOE. Vale. Esta como cortiña tamén que pediría pasar a lela, que me parece importante o que se di porque está bastante reducida e bastante sintetizada. Ben, a moción para a protección das casas do barrio de Virxe das Mareas. Exposición de motivos. O barrio de Virxe das Mareas foi edificado polo Estado español nunha ubicación exposta ao mar. Cando se dá unha serie de factores, temporal con ventos fortes do oeste, mareas vivas e vaga de mar de fondo con ondas de máis de 5 metros, os embates do mar chegan ás casas construídas fronte á praia. A administración construiu un muro de contención para reducir o problema. Este muro foi destruído por un temporal hai máis de 20 anos e substituído por outro máis novo de mampostería, cunha balaustrada granítica, que tamén foi derrubada por un temporal fai 2 anos e se instituíuse por outra metálica. Esta última, máis diáfana que a anterior, reduciu a protección ante os embates do mar. Nos últimos temporais, as casas sufriron os prexuicios desta desprotección, tendo o Concello que apuntalalas para evitar males maiores. En consecuencia, o Grupo Municipal de BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Acordos, primeiro, construir un reforzo deste muro consistente nun zócalo ou ménsula que voe devolvendo as ondas cara ao mar. Sustituir a actual baranda por unha de formigón armado no tramo que cubra as casas expostas, uns 25-30 metros. Estas obras de protección non afectarían á praia nin as dimensións actuais do muro. Conseguiríase que a maioría das ondas que hoxe chegan ás casas deixasen de facelo. 2. Solicitar a colaboración coas correspondentes axudas e autorizacións a costas do Estado e da Xunta de Galiza, así como a Diputación de Pontevedra. E 3. Poñer en marcha na máis brevidade posible esta iniciativa, xa que se trata de dar solución a unha situación de emerxencia cíclica e repetitiva, na que os afectados están impotentes ante as distintas administracións. Nada máis. Moi ben. Sí, está libre. Ben, vamos a ver. Bueno, anunciolle que queríamos aprobar esta moción, pero lle pediría unha cousa, se é posible, se ten alén. Vamos a ver, nos parece un pouco arriscado, e digo tamén por consultas feitas, non por outra cousa, digamos, as solucións que se propoñen, o sea, que estamos de acordo perfectamente no fondo, pero que sexa, digamos, unha baranda de formigón armado desas características ou ese alero que fala do muro que devolva as ondas ao mar e esas cousas, e sobre todo que diga que esas obras de protección non afectarían a praia é máis que discutible, creo que comparte comigo, me parece. Eu digo por consultas feitas con técnicos especialistas no asunto. Digo, queremos aprobar a moción, pero é probable que lle demos a esa parte, a técnica, unha redacción, non sei, máis xenérica de xeito que sexan os técnicos que correspondan, os de costas que correspondan, que arbitren as medidas, non decías, non sei, que me parece, non sei, non me parece razoable, non me fala. Pode ser, se pregunto. Sí, eu pregunto como quedaría. A ver, eu propuxen unha solución e entón, encima de solución, pois podese sacar, meter, que tal, pero polo menos hai unha solución encima da mesa. Xa, pero, bueno, que sexa adecuada, a min me ofrece dúdas e consultas feitas, pois me quedei con elas, non me aclarou nada, e sobre todo a parte esa, que vostede sabe, porque é vecino dali, a sensibilidade que hai nese lugar co tema da praíña esa, que foi... Pero coa miña solución non se toca un gran de area a praia, ni un gran de area. Xo sei, pero que os efectos das ondas non afecten a esa praia, parece ser que non é tan así. Parece ser que non é tan así.
Sí, bueno, non lle vou explicar porque xa digo, non son técnico na materia, non me atrevo a eso, pero quero dicir que podíamos facer, non sei, redactaba aquí ahora, algo como solicitar das administracións competentes, as que sexan, pero en especial Costas, unha solución definitiva á problemática que de xeito repetitivo causan os temporais na cara oeste, creo que da barriada da Virxen das Mareas, non? E que os técnicos dos departamentos, destes departamentos, analicen as melloras a cometer máis convintes e plasmen en orzamentos as medidas. O convenio, e podrías añadir algo sobre que o convenio recentemente firmado por Deputación e Costas do Estado podería ser o marco adecuado para acollerse o mesmo e dar por rematada esta situación, algo deste estilo, se lle parece. A mí parece que lle hai que buscar unha solución. Si vostede pensa que esta é a mellor forma, e incluso que esta obra se podría acoller ese convenio... Eu penso que debemos solicitar que sexa unha medida extraordinaria que hubo neste momento por ese feito concreto, entonces non esperar a outro. Pois eu, en aras de que se poden acoller ese convenio e facer unha intervención e sacarle o mar das casas a esa xente, pois eu aprobarei, fiándome da súa palabra, que sei que non é de fiar. Pero vamos a ver, fiándome da miña palabra de que? De que iniciou trámites e quere que se acolla o convenio este e que se faga o... Eu só non lle podo garantir, lógicamente. Bueno, acaba de citarlo, de que é a mellor solución. Claro que acabo de citarlo. Claro, ahora xa escapa, ahora xa non... Non escapo. Quero dicir, que a mí me parece... Vamos a ver a cuestión. Se vostede quere xogar técnico, xoga técnico, punto, non pasa nada. Non pasa nada. Ponme fiar da súa palabra. A ver que pasa. A ver si realmente... A miña palabra é que estou facendo, non é máis. Vale? Bueno, pois... Si... Bueno, podese redondear a redacción, máis ou menos, solicitar das administracións competentes, en especial Costas, unha solución definitiva á problemática que de xeito repetitivo causan os temporais na cara oeste da barriada de Virxen das Mareas, e que os técnicos destes departamentos analicen as mellores a cometer máis convintes e plasmen en orzamentos as medidas. O convenio recentemente firmado pola Deputación de Pontevedra e Costas do Estado podería ser o marco adecuado ao cal acollerse para dar por rematada esta situación. Parece algo así? Si non? Ben, pois dese xeito pasaríamos a votación. A favor? E pasamos ao punto... Unha apreciación, señor alcalde. Perdón. Xa votamos e tal, eu teña solicitado a palabra, non... Mirei e pregunto... Sí, non simplemente dicir que a miña proposta coincidida coa súa, neste caso, polo tanto, como xa se chegara ao palco, pois... Iso que non vi moito. Ben, o punto seguinte, o número 7, e unha moción do BNG para apoiar a Rota do Cerco e Artes Menores. A citada proposta foi dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa Xeral en sesión do 3 de marzo de 2014 pola maioría dun voto a favor do membro do Grupo Mixto, o señor Outeiro, e 6 abstencións dos membros dos grupos municipais PP e PSDG que son. Sí, tamén podería pasar a ler toda a moción, pero bueno, como teñen vostedes copias, pois acabar xa co período expositivo o meeting daremos despois si o hai. Si teño que contestar outro meeting, vamos. Entón, vamos co acordo, que sería o punto 1, manifestar o apoio deste Concello á Frota do Cerco e de Artes Menores que reclaman un reparto xusto das cotas de xarda e de xurelo. 2. Reclamar o cambio profundo da política común da pesca da Unión Europea e a derogación do principio de estabilidade relativa que consagra a discriminación estrutural da frota pesqueira galega. 3. Reivindicar o exercicio pleno das competencias galegas sobre as nosas augas, eliminando as cotas de pesca fixadas desde Bruxelas no noso propio litoral.
4. Manifestar o apoio de toda a corporación a reclamacións acordadas na Asamblea do Cerco que tivo lugar en Portosín, isto é, non admitir o preacordo logrado co Goberno español, pedir a dimisión do presidente da Federación de Confrarías de Galiza, reprobar a actitude da Consellería de Medio Rural do Mar por non defender os intereses do sector, instar a Consellería de Medio Rural do Mar a adoptar unha posición comprometida de defensa dos intereses da frota galega, e 5. Trasladar este acordo ao presidente da Xunta, ao presidente do Goberno español, aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia e do Congreso dos Deputados e deputadas e deputados galegos no Parlamento Europeo. Nada máis. Gracias. Antes de entrar nesta moción, señor Outeiro, gustaríame facerlle unha puntualización porque xa en outras ocasións, e hoxe podese constatar en todas as mocións que está a presentar, pois está a cometer un defecto. Vostede, pois, cando lle mandan o seu partido as mocións tipo que se presentan en todos os concellos, pois adecúa moi ben poner o seu nome de voceiro, pero esquécese de que o Bloque Nacionalista Galego neste concello non ten grupo municipal, pertence ao grupo mixto, pois como da Esquerda Unida, o Partido Galeguista, estou eu tamén. E, sin embargo, cando chegamos á parte da adopción dos acordos, sempre pon o grupo municipal do BNG. Tamén me acaba de pasar, nesta que sí que é feita por vostede, é o caso concreto de Vise das Mareas, e tamén pon o grupo municipal do BNG, simplemente esa puntualización para que se corrixa. E xa, entrando nesto, eu se anticipo que sí, que lín perfectamente a moción que presentou, e sin embargo nesta sí que me gustaría, pois polo menos que non solamente fora o punto dos acordos, que senón incluso pois o enunciado que titula a moción se lle dera lectura. Di que presenta a seguinte moción de apoio ás reclamacións trasladadas por parte da Asamblea do Cerco celebrada en Portosín relativa a rexeitar o preacordo do reparto das cotas do xuleiro da xarda e iniciar unha nova negociación con base en criterios equitativos. Pero, fundamentalmente, inda que trata algún aspecto xeral que atingue a outra flota, a flota de artes menores, a flota de arrastre, pois céntrase principalmente e fai continuamente referencia a esa asamblea, a esa xuntanza de Portosín. Nos temos que manifestar o apoio do grupo do goberno tanto a flota do Cerco como a flota de artes menores e as outras flotas pois que faenan nesa costera do Verdel, incidindo sobre todo en que a cota sea xusta e que haxa un reparto equitativo da cuota. Vostede, cando di manifestar o apoio deste Concello a frota do Cerco de Artes Menores que reclaman un reparto xusto, pois nós estamos máis na liña de que sexa un reparto equitativo e non solamente pola información recabada, senón na tarde incluso de onte mantiña o alcalde unha xuntanza cos armadores de aquí do Porto do Grove cunha representación deles que van a esta costeira do Verdel para tratar de analizar a cuestión. O primeiro que nos decían que non xa sabíamos e que si é o Porto do Grove non ten ningún só barco de cerco. Non hai barcos de cerco, usted sabe como a min, no Porto do Grove, barcos de artes menores. Eles o que inciden fundamentalmente é que as características do cerco, desde os seus inicios, cando abandonaron a pesca do bocareu e se empezaron a ir á costeira do Verdel, pois son moi diferentes da problemática propia das artes menores. Precisamente, hoxe estáse nunha xuntanza en Madrid para ver como vai a ser a cuota de artes menores e esa xestión. A problemática do cerco daría para falar moito, largo e tendido.
Nos non imos apoiar, tal como ven presentado esta moción, manifestar ese sí, o noso apoio, fundamentalmente, especialmente ás artes menores deste porto e de outros portos, tamén a que se chegue a ese acordo co cerco, pero sin entrar en ningún desos puntos que poderíamos discutir. Xa lle digo que se entráramos, pois, non polo longo da exposición de motivos, menos longa ia ser o meu análise punto por punto, porque teño aquí mesmo 18 páxinas para poder ir punto por punto, pero ímonos centrar eso, manifestar ese apoio conxunto a que haxa un reparto equitativo da cuota, que poidera ser como piden artes menores, que todos empecen o mesmo día e que finalicen o mesmo día, sin entrar en esta problemática e concretamente nesa asamblea de que habería moito que falar deses acordos aos que se chegaron, deses preacordos, de incoherencias, de outras cousas que non o son, dende logo, pero non imos entrar, dado que a problemática do cerco non é a propia do porto aquí do Grove, inda que desexamos que cheguen o mellor acordo e a mellor xestión desa cota. Non me dixo o sentido do voto, dixo que non iban a apoiar, que significa que se absteñen ou que votan en contra? Non, que imos votar en contra. Que van votar en contra. Ben, pois, só dicille que é unha lástima que outra vez este Concello pois dé a espalda a unha moción que eu considero máis que xusta. De feito, hoxe xa pola mañán parece que en Vigo vimos imaxes de xente que o que reclama é un posto de traballo e como mallaban deles a policía por reclamar que esa flota non sexa abocada ao desguace. Bueno, pois supoño que a señora Aida diga que isto que non vai con o Grove, non? E que é xa que votar en contra. Pois eu diría que o mellor hai mariñeiros do Grove que están enrolados en algún barco desta arte, ou diría que tamén que todo o que sexa apoiar a flota, apoiar o peixe, pois tamén apoia a economía do Grove, porque o Grove é un lugar onde eminentemente se vende, se consume e se come moito peixe, e moito dese peixe ven desta frota, que se vende tanto na nosa praza de abastos como se consume nas casas e nos restaurantes do Grove. Decir que a política que parece que está desañando tanto Europa como o Partido Popular para o mundo da pesca galega, pois posiblemente o acaba significando este Concello pois dentro de uns anos, ao mellor, que é facer un museo da carpintería de Ribeira, porque efectivamente, porque o futuro que lle queda, que parece que lle queren mandar a esta xente que se van a quedar nun museo, porque de feito hai dos portos do Grove que non están funcionando en óptimas condicións, un carece de abrigo, outro pois parece que vai aprobar un plan de usos no que me parece que ninguén deste Concello fixo ninguna alegación, vostede incluída, señora Figueira, que é a responsable de mar, e me parece que non fixo ningún tipo de alegación a ese plan de usos do Porto do Grove, que dará para outro pleno falar, non sería sair da moción, do que xa falaremos, e pois que non me parece de recibo que rexeite unha moción como esta por dicindo que non haxe ese tipo de barcos no Grove. Ao mellor algún día chegaría a velos, porque non, pero seguramente con estas políticas non os haberá nin no Grove nin nos sitios onde os hai agora mesmo. Nada máis. Alguna intervención máis? Votos a favor? En contra? Abstenciones, non hai? Perdón. Señor Hernández. Abstención, señor Hernández.
pasamos ao punto seguinte, que é a moción do BNG sobre a reforma local e provincial. A citada proposta foi dictaminada favorablemente na Comisión Informativa Xeral de 3 de marzo de 2014 por un voto a favor dos membros do Grupo Visto, señor Alqueiro, e 6 abstencións dos membros dos grupos PP e PSDG da PSOE. Perdón, Alqueiro. Ben, é unha moción sobre a reforma local e provincial que se está articulando, bueno, que se articulou xa no Estado español, non? Supoño que terán copia, entón da parte expositiva só xa lería o último párrafo, que di que a través da presente moción preténdese por unha banda evitar a consumación de involución que supón a reforma local aprobada en 2013, dadas as consecuencias inmediatas que vai a ter, e por outra banda comezar o proceso de reestruturación da organización territorial local, a partir da necesaria superación da actual delimitación provincial e das propias deputacións provinciais. O obxectivo é abandonar así definitivamente a herdanza dun modelo de organización territorial decimonónico para dar paso á adecuación entre a implantación territorial e o seu correlato institucional. Por iso, solicitamos, e digo o Grupo Municipal porque as mocións, sin de que as presente firme eu, colabora máis persoas neso, entón diría Grupo Municipal porque somos un grupo, somos varios, Municipal porque somos do Concello do Grove e de BNG porque somos do BNG, inda que cabe a interpretación que vostede di que se corresponde ao grupo político constituído dentro deste pleno, non? Pero podes interpretar por esa forma, señora Aida Filgueiro. Entón, chegamos a... pedimos o seguinte acordo. 1. Rexeitar a aprobación da Lei 27/2013 do 27 de decembro de racionalización e sustentabilidade da administración local e iniciar a tramitación da formalización do conflito de defensa da autonomía local, consoante o disposto nos artigos 75 bis da Lei Orgánica do 2/1979 do 3 de outubro do Tribunal Constitucional. 2. Demandar o inicio dun proceso de reforma constitucional sobre o modelo de organización provincial e local do Estado español, con base nos seguintes criterios. A. As estruturas territoriais básicas do Estado español serán os municipios e as comunidades autónomas. B. Acometer o proceso de extinción das deputacións provinciais de réxime común para dar paso a un novo mapa institucional deseñado a partir da realidade territorial de Galiza, baseado na articulación a través de concellos e comarcas. Nada máis. Ben, vamos a ver. Anunciolle que a continuación lle vou facer unha proposta de emenda tamén. Espero que non se enfade por elo, outra cousa que acepto a rexeite, pero a nosa proposta vai a ir por aí unha proposta, o sea, vou a ver a continuación, pero antes decirlle alguna reflexión, non? Porque si é certo, e iso o comparte, que a pesar da folvareda que foi de haber levantado esta lei, todas as forzas políticas, digo todas, sen exclusión, e dende fai moitos anos, levan pedindo un novo marco para o municipalismo, non? Digo todas, e dende fai moito, non? Pero claro, dirame vostede, sí, pero non está, non? A verdade é que ninguén tivo ata agora a valentía de facelo, de poñer sobre a mesa un texto. E como case que sempre, pois este tipo de situacións se lle toca ao Partido Popular lidialas, pero, afortunadamente, as fai, e na medida do posible sempre tratando de sacalas do xeito máis consensuado posible, pero isto non está sendo doado, non? E o fai, ademais, sendo consciente de que cada medida que toma, como vemos aquí, a través das mocións, ainda que non les guste, pois, sabendo que iba a ser contestado o tema, non? E aquí, e antes de como replica vostede, teño que dicir algo, que contestado incluso en algúns aspectos pois, por moitos alcaldes populares, e é certo,
eu tamén me incluyo neles, pero digolle que é únicamente nalgúns aspectos, pero non por elo vamos a solicitar o rexeitamento dunha lei que veu a dar resposta a unha necesidade, como dicía ao principio, reclamada por todos os grupos políticos e desde fai moito tempo, que ven a actualizar o marco normativo local e que decir de acadar unha maior eficiencia na prestación dos servicios públicos e, sobre todo, coincidindo, creo que hai todos, que, digamos, o argumentario desta lei non coincide, do que parte é precisamente dos obxectivos que se marca, que non son outros que, bueno, clarificar as competencias municipales para evitar duplicidades, fundamentalmente con outras administracións, que coñece que se dá isto bastante, para racionalizar a estrutura destas administracións, pero sobre todo da local, atendendo a principios de eficiencia, sobre todo, e sobre todo para garantir un control financiero e un orzamento, un control financiero e orzamentario máis riguroso, non? Por outra parte, a lei ten aspectos interesantes e bons para as administracións locales, o sea, algúns aspectos positivos, e lle podo dicir a modo de exemplo, que permite ceder os gastos derivados das competencias educativas e sanitarias ás comunidades autónomas, e isto é unha bella reivindicación dos concellos. Delimita bastante, moi claramente, as competencias das diputacións provinciales, vocales, bueno, desde o punto de vista do seu grupo, que sempre rexeitou delas e sempre está falando, digamos, da arbitrariedade con que xestiona os fondos que ten, pois as delimita de maneira importante e atribúyelles principalmente a asistencia aos concellos con menos recursos para a prescripción desa carteira de servicios básicos que teñen encomendados os concellos, non? E pon fin, sobre todo, que este tampouco é unha cuestión menor, a cofinanciación cando se trata de competencias autonómicas, que isto sabe, por outra banda, que é bastante habitual por nas órdenes das distintas consellerías, pois que sempre poña unha porcentaxe maior ou menor, pero unha porcentaxe que ten que aportar, neste caso, a administración local, non? E isto tamén, con esta reforma, vai desaparecer, o sea que hai aspectos importantes e de calado que van a favorecer as administracións locais, non? Entendemos moito mellor e, sobre todo, máis eficaz para os concellos unha reformulación do que é a Lei da Administración Local de Galicia. Eso hai marxen todavía e o entendemos, ademais, na liña do acordo que todas os concellos galegos na FEGAN, e digo todos porque ese acordo foi por unanimidade, sin exclusión de ninguna forza política das que forman esta federación, lle puxo tacha de ningún tipo, pois na liña desa proposta, que tamén teño que decir que non foi recollida no seu conxunto, ou aspectos que sí se tiveron en conta, pero algúns que non, e pensamos, sin embargo, que moitos deses aspectos que non foron recollidos na lei si teñen cabida, e así o está manifestando a Xunta de Galicia tamén, poden ter cabida nunha reforma que se poida facer desta lei da Administración Local de Galicia. E por iso que a nosa proposta vai a ir nese sentido, entendendo que a lei, a pesar de ser necesaria, probablemente, si fose
incompleta a entender da singularidade, sobre todo, e da especificidade dos concellos galegos, e por iso o noso posicionamento é solicitar a Xunta que reforme a normativa autonómica e teña en conta as propostas do municipalismo galego que a través da CEGAN foron presentadas como alegacións a esta lei estatal. E esa emenda transaccional diría exactamente isto: instar a Xunta de Galicia, dentro do marco previsto no Estatuto de Autonomía, a reformar a Lei da Administración Local de Galicia coa finalidade de adaptar a Lei de Racionalización e Sostenibilidade da Administración Local á realidade de Galicia e as súas particularidades, e tendo en conta as propostas que lle sexan formuladas dende a FEGAM. Esta é a proposta. Sí. Bueno, varias cuestións. Primeiro, dicir que esta moción do BNG coincide no primeiro punto de acordo, da proposta de acordos, co seguinte moción que se vai a debatir no pleno, que é unha moción presentada por min, e que é iniciar a tramitación para a formalización do conflito de defensa da autonomía local ante o Tribunal Constitucional. Esta é unha lei anticonstitucional, é unha lei que atenta contra os principios democráticos, é unha lei que atenta contra a autonomía local, é unha lei que prima a representación, digámoslo así, de segundo grado, como son as diputacións provinciais, fronte a representación directa e máis democrática que son os concellos, que son as administracións máis cercanas aos veciños elexidas directamente, cando coñécenos a todos os que vamos a ser elexidos, pois están os nosos nomes nas listas, non? Os deputados provinciais, pois, non se dá esa circunstancia. Entón, aquí a cuestión que se plantexa tamén é, claro, hai dúas mocións que solicitan o mesmo no pleno, no seu punto. É ben certo que na moción que presentamos desde Esquerda Unida contémplase o planteamento ante o Tribunal Constitucional, a justificación xurídica, son 42 páxinas, e todos os procesos para levar a cabo este procedimento, como é facultar ao alcalde para a realización de todos os trámites necesarios, dar poderes a unha procuradora, etc. Na do BNG simplemente se solicita pois iniciar a tramitación de xeito global, pero sí que se engade un segundo punto, que é demandar o inicio dun proceso de reforma constitucional sobre o modelo de organización provincial local do Estado, con base a dos puntos que les engaden aquí. Entón, pois, a cuestión sería intentar facer unha fusión entre estas dúas mocións, se lle parece ben o propoñente do BNG, na que se inclúan digamos, o texto, os tres puntos que se propoñen na moción que eu presento, que coinciden co punto 1 na moción do BNG e ao punto 2 da moción do BNG, que non está representado no texto que presentamos por parte de Esquerda Unida, que é o demandar o inicio do proceso de reforma constitucional. E despois, respecto á exposición do señor alcalde neste tema, a ver, señor alcalde, as súas palabras pois son un poquinho inconsistentes. Non estamos de acordo, pero ajustanos. É un poquinho o que ven a decir as súas palabras. Esta reforma non soluciona para nada os problemas que temos os municipios. Non soluciona para nada o problema da financiación local.
non se aborda nesta reforma o tema da financiación local. Fálase simplemente de competencias, de marcanse unha serie de conceptos para marcar o precio, pero o que sí que se formula nesta reforma é un ataque profundo aos principios democráticos que marcan a Constitución española, e tamén os estatutos, e tamén atenta contra a autonomía que marca a Constitución respecto ás comunidades autónomas. Viola tamén os estatutos de autonomía de moitas das comunidades autónomas que conforman o Reino de España. Hai que dicir, para que os veciños poidan entender o que significa isto, que, por exemplo, o servicio de recollida de lixo, que temos un concelleiro liberado xornada completa para ese labor. Pois esta cuestión sería coordinada, tutelada pola Diputación Provincial, que faría a proposta de como se debería xestionar ese servicio, pero finalmente sería o organismo superior, o Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, con informe previo da Xunta de Galicia, en caso de ser financiadora do servizo, o que decidiría como se recolle o lixo no Concello de Ogrove, ou como se limpan as rúas do Concello de Ogrove, ou sobre o alumeado público nas rúas do Concello de Ogrove. Sería a Diputación Provincial a que coordinase e tutelase o servicio e que propuxese como se ofrecen esos servizos, e sería o Ministerio de Facenda o que decidiría finalmente cal sería o modelo de xestión que se terían que dar esos servicios no Concello de Ogrove, ou auga, ou moitos outros servicios. Polo tanto, que pintamos? Para que vota a xente unha corporación municipal? Para que van a quedar as corporacións municipais? Como se xustifica que aquí haxa 17 persoas representando os veciños de Ogrove se ao final non van a pinchar nin cortar nada? Como se xustifica que haxa un alcalde cobrando un salario se ao final non vai a decidir nada? Como se xustifica os servizos sociais, que tamén intentase contra a xestión municipal dos servizos sociais? Como se xustifica que haxa unha concelleira deliberada a xornada completa para xestionar unha cousa que non vai ser competencia súa? Como se xustifica que haxe un concelleiro liberado a xornada completa que xestiona unha serie de competencias que non van a estar finalmente nas súas mans? E xa non é a cuestión de xustificar os salarios, que eso de menos, senón que é a cuestión de representatividade dos veciños. Estáse eliminando a potestade que teñen os veciños de elixir quenes van a ser as persoas que deciden como se van a xestionar os servicios públicos municipais. Por lo tanto, permitir ou dicir que esta reforma ten aspectos positivos pois é bastante sangrante e permisivo co ataque á democracia que se está facendo por parte do goberno do Partido Popular presidido por Mariano Rajoy, e digamos darlle o visto bo ao retroceso democrático que significa esta lei. Esta lei vai ser digamos, vai ter un recurso que se recurrido ante o Tribunal Constitucional. Hai moita materia para que se voten moitos artigos desta lei atrás, porque non solamente viola a Constitución española, non solamente viola varios dos estatutos de autonomía que son leis orgánicas do Estado, senón que tamén viola acordos internacionais firmados polo Estado español, viola a Carta Europea de Administracións Locais asinada polo Estado español no ano 80 e pico, creo, recordar.
vai en contra do que se entende que debe ser un Estado democrático, que é acercar a representatividade das administracións ao cidadán. Vai no camiño totalmente contrario. Por lo tanto, a mí parece unha responsabilidade que por parte do alcalde e por parte de grupos que apoian a este alcalde pois non se plantexe unha censura completa a esta reforma. É certo, hai moitos alcaldes do Partido Popular que están en contra. E máis, este texto que presento hoxe aquí de recurso constitucional foi aprobado por grupos municipais do Partido Popular, votado a favor. Por lo tanto, non teñan medo de que os expulsen do partido por apoiar esta reforma. E para finalizar a miña primeira intervención, simplemente comentar a proposta que fai o señor alcalde é un poquinho de cachondeo, porque eso xa está en marcha, señor alcalde. Eso que vostede propón xa está en marcha. Eu teño o borrador que vai preparar a Xunta para un acordo coa FEGAM para adaptar a realidade galega a redacción da lei. O sea, eso vamos a quedar ben, vamos a decir que non nos gusta, e na que non vamos a votar en contra, o sea, estamos a favor, no fondo, vamos a propoñer unha cousa que xa se está facendo. E así, justificamos o noso apoio tácito a esta reforma antidemocrática e intentamos quedar ben ante a ciudadanía para que vexan que non somos uns, digamos, non terroristas contra a democracia, pero sí consentidores do ataque á democracia que se está facendo. Como vai a ser a segunda intervención, Dios mío? Vale. Rematei. Moitas gracias. Señor Trillo. Nada, eu reiterar que manteño a moción tal como está. Invito a facer o mesmo co señor Callón. Neste mesmo mes, en 15 días, hai un pleno. Esta proposta que fai vostede, pois, faga a moción, traiga aquí. Non razonablemente, se a vemos positiva, pois apoyaremos, pero prefiro manter a moción no literal no que está, porque é o espírito dela, pois, levar xusto os puntos que leva. Unha cousa, o sea, tal como está, entonces vamos, digo, porque o compañeiro fixera unha proposta, non sei que entender, o decir tal e como está, é a súa, e logo vamos a seguinte. Sí, eu penso que... Vale, ao final... Xa que non collo... Ao final é máis fácil con nos, dase conta. No, xa que non collo a súa, pois, para non deixalo aí composto, se non vai non coller. Quedamos nos conteiros os tres. É punto. Que o sepa. Bueno, pois nada máis. Vamos a ver. Quería dicir algo, porque además me entrou un compañeiro que hoxe non está. A labor do concelleiro, digo, porque deixa sempre aí no aire cousas solapadas que non son certas, non quero dicir a labor dese concelleiro que non está, vai máis alá, e vostede sabe que a responsabilidade da recollida do lixo, verdad? Bueno, pues entón non o debería decir. Pero, bueno, de tal que sí, que falando desto, para nada, a prestación do servicio da recollida do lixo, do alumeado, de outras tantas cousas, como dixo aí, se vai a xestionar teledirixido dende a Diputación, como dice vostede. Eso é a súa apreciación e o seu discurso, pero para nada. A lei prevé incluso que o Concello poida asumir competencias que non son propias. Establece incluso eso, sempre e cando, lóxicamente, demostre que ten capacidade financiera para ello, cousa que parece bastante razonable, non? En todo caso, pero bueno,
todo caso xa queda contestado para despois, non sea tan vehemente cando dice que isto é anticonstitucional e que viola non sei cantos procedementos, que viola todas as leyes, tratados e demais, non? En todo caso, deixe que eso diga o alto tribunal, como nos vai a pedir, non? Non vaticine vostede xa, porque entonces ese recurso, a verdad, non ten moito sentido ter que plantexar, verdad? Os aspectos positivos da reforma que eu lle mencionaba son algúns deles, son algún exemplo. Nos entendemos que a norma, non a lei, perdón, a lei ten aspectos moi positivos e moitos máis. Si é certo que hai algúns que poden ser mellorables ou incluso poden ser mellorados completandos, pero en líneas xerais a norma é boa, ou entendemos que non é suficiente, digamos, a discrepancia que temos con ela para simplemente rexeitarla. Non a consideramos para nada, pero para nada, ningún ataque á democracia, como di vostede, e, por outra parte, sepa tamén que nós non temos que justificar absolutamente nada, que aínda que temos ou compartimos que en algún aspecto é mellorable, no seu conxunto entendemos que é boa, é unha discrepancia e punto, nada máis. Ten segunda intervención, señor? Moitas gracias. Por lo tanto, pasamos a votación. A moción tal e como está, sin engadidos de ningún tipo. Ben, votos a favor? En contra? Abstenciones non hai, por tanto, pasamos ao punto seguinte, que a moción de Izquierda Unida, que versa tamén sobre a reforma, sobre a lei de reforma local, pero neste caso é para a formulación ante o Tribunal Constitucional do conflito en defensa da autonomía local. A citada moción foi informada favorablemente pola Comisión Informativa Xeral en sesión do 3 de marzo de 2014 por un voto a favor do señor Outeiro e do Grupo Visto e 6 abstencións dos membros do PP e PSDG. Señor Ramírez. Ben, como esta cuestión xa foi explicada no punto anterior, non me vou estender moito. O que sí que me gustaría sería escoitar a justificación da concelleira Filgueira do seu voto en contra das propostas que xa se teñen presentado en varias ocasións sobre esta cuestión no pleno municipal. Vendo que na anterior moción votouse en contra do mesmo que se pide nesta, pois supoño que manterán o voto. E gustaríame coñecer cales son cal é o que falla a esta concelleira, non apoiar algo que é o máis calquer persona que se considere demócrata non pode permitir esta lei que se plantexa de reforma da autonomía local, e menos tamén unha formación política de carácter plenamente municipal como é a Alternativa NEC. Por tanto, gustaríame escoitar por parte da concelleira Filgueira a xustificación do seu voto. Con respecto á moción, vai engadir algo máis? Pregunto. De momento non. Señor Ferreira. Sin ningún problema para lle contestar. Entendo que se refire aos asuntos sociais, como mencionaba antes. Entre outras cousas, teño que dicir que non comparto plenamente a totalidade da redacción,
como a maioría dos partidos políticos de todo o panorama, tanto galego como español. Na parte que vostede aludía aos asuntos sociais, temos que dicir que tamén se fai unha diferenciación por número de habitantes de cada localidade. Centrándonos no caso concreto do Concello do Grove, estamos dentro dunha serie de atribucións nas que se pode seguir prestando a atención inmediata, nas que se pode seguir prestando esa primeira atención, ese primeiro contacto como administración máis cercana ao cidadán, como vostede di. Dentro dos asuntos sociales tamén sabe vostede que outro é a asistencia no fogar, que agora mesmo se está a seguir prestar na dependencia a través da Xunta e na libre concurrencia a través da Deputación de Pontevedra, cousa que non vai variar para nada. Vaise poder seguir prestando atención á exclusión social e aí poderíamos discutir que é algo moi amplo e que vai depender moito do que entenda o responsable municipal en cada momento do que é a exclusión social. Podolle garantir que no sentido máis amplo este goberno está a tratar a exclusión social. Entendo que calquera dos que se están a sentar aquí nesta sala, pertenzan ao partido político que pertenzan, van facer todo o posible por dar sempre ese sentido máis amplo ao que é o significado da exclusión social. Poderemos falar, en a que vostede non mencionara, que solamente se refería aos asuntos sociais, a igualdade, como eu mesma apuntaba no pasado Consello Local. Existe a posibilidade, está contemplada, de conveniar coa Xunta de Galicia en todos esos aspectos. Non nos podemos esquecer que nestes momentos os servizos están cofinanciados maioritariamente por outras administracións, como neste caso é a Xunta de Galicia. Que podería estar redactado mellor, que podería dar máis garantías, pois quizá é o que está a pedir a FEGAM cando está a decir que se adapte a esa realidade de Galicia. En tanto, pois, quere dicir que para nada non se vai a poder exercer. Claro está, a baraxa, pois, se pecha ou se abre dependendo do goberno de turno. Pero entendo que calquera, como falaba tamén antes de sensibilidade, calquera representante político do pobo do Grove tratará de facer con esa posibilidade que como poboación por número de habitantes nos corresponde de poder achegar. De aí o sentido de que todo o que se poidera mellorar quedaba perfectamente refletido nese borrador que vostede tamén coñece da FEGA, nesta parte de asuntos sociais. Moi ben. Ten pedido... Ben, entón, eu entendo que vostede se dá por satisfeita da boa fe que poidan ter determinados funcionarios da Administración Autonómica a hora de interpretar o texto da lei e despois a adaptación autonómica que esta teña. As aspiracións bastante pequenas pola súa parte, considero. Isto non solamente o saco da súa intervención agora, senón tamén da súa intervención outro día no Consello Local de Igualdade, que vostede tiña a esperanza de que mentras houvese persoas con sensibilidade social nos postos da Administración Autonómica que levan estes asuntos, pois non habería problema. Pero sabemos que estos cargos non son permanentes, porque dependen dos gobernos, dependen dentro dos gobernos, despois tamén hai cambios de conselleiros, hai cambios de política, e ao final se decide que o orzamento vai para un lado e non para outro. Sabemos que este goberno do Partido Popular ten tendencia sempre a ir eliminando dos servicios sociais os orzamentos para priorizar outras cuestións, pois non se garante
vai ningún concepto, nin co borrador da Xunta de Galicia, nin con esta lei, todo isto. Polo tanto, pareceme unha renuncia moi importante por parte da súa, señora Filgueira, e do seu partido político. Pareceme unha renuncia moi grave, moi grave, que non se este disposto a loitar polos intereses dos veciños do Grove, e que se conformen coa boa vontade de determinados funcionarios da Administración Autonómica. Tamén o que me gustaría saber é o que pensa vostede respecto ao ataque á democracia que se fai con esta lei, sobre todo co tema de restar capacidade representativa aos concellos en favor de outras administracións. Sí, voulle contestar moi brevemente de que suposicións e presuncións do que sexa podemos las ter todos. Eu estoulle a falar de feitos, estoulle a falar da realidade de como se están a tratar os asuntos sociais e a igualdade neste Concello e polas administracións que agora mesmo sustentan esa responsabilidade. Claro que poderá haber un cambio de goberno, e un cambio de goberno a outra forza política que non sexa a que está. Curiosamente, a esas outras forzas políticas que non son as que agora mesmo están a gobernar, pois son as que vostede entendo que non lle presuporá que van nos restar o que os que están actualmente gobernando están a facilitar os concellos. Entendo en todo caso que o millor, por decirlo así, entre comillas, algúns irían a máis, inda que, bueno, coincido seguramente en vostede que moitas veces se legislaron en materia de asuntos sociais, en materia de igualdades, leis maravillosas que non foron acompañadas dos recursos suficientes. Por eso lle dicía que calquera dos que estén aquí vai ter esa sensibilidade, e que se agora mesmo os que se lle está a reprochar, e que sí, afortunadamente están a responder ao Concello do Grove, que están a facer eses restringimentos, esas limitacións, non van a ser responsables, van a ser outros. Eu espero e confío de que esos ainda poidan facer un pouco mellor. Moitas gracias. Como vostede máis, señor Barreras? Gustaríame que me contestasen a pregunta que fixe no turno anterior. Se non xa a señora Filgueira non... Vale, xa está. Non está a De contestar. calquer xeito, eu tamén quería facer unha apreciación, porque me pareceu, non sei se de lixeireza ou gravidade alguna das afirmacións que vostede dixo fai un ratiño, non? Precisamente cando se refería a ela, e decía que isto non podía ser rexeitado, se refería a súa mención, evidentemente, por calquer persona que se considerase democrática. E digo eu, quere dicir que os que sexan capaces de rexeitar iso é que non son demócratas? Quere dicir, entonces, que é vostede quen reparte os carnés de demócrata? Non. Ou quere dicir que é vostede quen ten a potestade de decir quen o é ou quen non o é? Non me parece un pouquiño de máis irrespetuoso e arrogante? Non. Non, claro que non. Claro que non. Entendido. Vamos a votar. A favor? En contra? Queda rexeitado. Boas noites, non hai mocións. Moitas gracias, se levanta esa sesión.